O Pazo de San Marcos acolleu unha xornada sobre vacún de leite en pastoreo promovida pola área de rural e a Asociación para a Desintensificación do Agro. No encontro, que asistiron un centenar de gandeiros, expuxéronse as conclusións da viaxe de estudo a Nova Zelandia feita o pasado mes de decembro para coñecer de primeira man o modelo de produción láctea neozelandés. Nova Zelanda basea a súa produción láctea maioritariamente no pastoreo. Unha orientación que está presente en todos os ámbitos, desde as granxas até os centros de investigación. Entendemos, tal e como nos formularon desde a Asociación Xan e Concha, que é un modelo do que se poden tirar aprendizaxes para a nosa gandeiría, para a gandeiría do noso país, que, entre outras cuestións, ten no control do custo dos alimentos un reto continuo. O grupo tivo a oportunidade de visitar granxas, empresas de selección xenética e de produción de sementes e mesturas, organizacións de produtores e cooperativas de transformación, así como campos de investigación ou centros experimentais. É importante que nun mundo onde durante moito tempo se nos plantexa que só hai unha forma de producir, non só no agro, pero concretamente no agro, e parece que, que só existimos nun mundo unificado e que só hai un modelo válido e que é o máis económicamente sostible. Eu creo que a realidade do mundo é moito máis diversa. E debater as posibilidades de aplicación de técnicas de pastoreo máis eficientes, tanto desde o punto de vista productivo como económico, en ganderías de vacún do noso país.